O meu peito non se infla cun bombín, porque eu nacín así. Sou unha especie de Tarzán, non se juei un Sandokan. A cantaremos hoxe no E ti de quen ves sendo? Eu creo que canción xo di todo, non? Vamos a ver quen ven aí. Quen se monta no coche hoxe? Hola, buenos días. Hola, buenos días. ¿Qué tal, Estamos compañero? esperando, canto tempo levas aí? 3 meses, máis ou menos. Bueno, a ver, porque esperar outro mes máis non pasa nada, o que? 3 meses é o propio. É o propio. ¿Qué tal? Home, ti de que ves sendo lá? Sí, de Ana María. Que ves? Son de Ana María. O que se depois? La duquesa, me sé miña abuela, a duquesa de Poi, unha historia real a la par que cierta. Toñito depois? Pois mira, si te digo, Antón Axeitosares para o banco e para a Seguridade Social, E facendo tamén, non? e va facendo tamén Antón Axeitosares e Toñito de Poi, porque son de Poi e aquí en Castiñeiras, onde me parastes, é como me chamaban. Entón non é ningún nombre artístico, é así, esta é a Escola de Monxes, bueno, aquí está todo o meu territorio. Paseo da Fama. Paseo da Fama, que está aí a estrella de Heredeiros. E aquí chamame Toñito de Poi, cando grabamos o primer disco, a cuadrilla de Pepa Loba, pois, claro, cando nos dixeron, que non contábamos con eso, pero cando nos dixeron de, oye, que nombre quedes poñer no disco? E nos, hostia, é verdade, que temos a oportunidade de poñernos un nombre guai aí. E en vez de inventar calquer chorrada, pois dixemos, non, hai que poñerse o nombre da aldea, que hai que chegar aí. E Toñito raíces. Claro, e todos os castiñeiros, como son de Poi, Toñito, de pequeno Poi, non é que me fixera moita ilusión, pero non, e Tuchiño, fillo da Necho, fillo da Ni, pusemos os nombres que nos traen. E como foi a infancia de Toñito de Poi? Foches creado sempre aquí en Castiñeiras? Criado, mira, bueno, é que estamos pasando por sitios, todo este meu territorio. Esta playa enseñoume a nadar, aquí esta é a playa dos Mosqueiros. A ver, a infancia miña debeu ser... Pasáchela aquí en Sí, todo, cada É pedra... paraíso, Cada pedra tiña un nombre, cada pedra ten un nombre. Sí, claro, é o paraíso, para min non podo ser, o sea, Máis afortunado. non podo ser máis afortunado, e son moi consciente. Non quero poñerme demasiado romántico, pero Claro, a veces hasta me caen as lágrimas É que de hijo, Dios mío, que sorte tiven, Dios. é que vivir aí. Nacer aquí. Sentaste aí nunha pedra e dis, Dios. Claro, as pedras que nos fixeron a nós, como din os canteiros. Pois sí, home, a infancia miña foi salvaje, bueno... En Poi non había casa, só había a miña, que está aí no monte, e era un lugar así como inhóspito, por eso era Toñito de Poi, que era como dicindo... Está aí. Sí, e nada, simplemente eso, que eu non me relacionaba moito ca xente, facía cabañas nas árbores, como todo, bueno, como todos os nenos así da aldea, e un pouco máis aislado, mellor que a media, e pues, genial, que se para min foi, vamos, digo os poetas, non sempre xogamos no patio de pequeno, ao final eses valores son os que che dan o eco, non, depois de adulto, e bueno, por eso ese amor por a natureza e todo eso. Pois vense aí xa de novo, Sí, porque date conta que ti cando eres pequeno, o xogo non, te imagínate, a ver, ponte no lugar, non? Lembra cando eres pequeno o importante que era, non? O xogo, claro, era todo... É o máis didáctico que hai. Bueno, e tirabas de valor a todo, entón eu, para min, claro, xogaba cada pedra, como comentaba, tiña un nome, os árbores, todo, para min todo tiña a súa vida, a súa forza, a súa historia, e está claro que para min un carballo non era para facer parqué, ese era o que eu subíame, e tiña, claro... Es unha canción. Sí, por supuesto. Indios, Indios. Dentro de Dios. Dios, indios. Foi o tercer disco desta trilogía que fixen eu dos viaxes á selva, non? Pasaste dun monte a un monte máis grande. Bueno, porque buscas aí a aventura e queiras que non hai ni unha sola cuarta de terreno
aquí neste territorio, né, que non este tocada, non, que non este manipulada, e tiña ansiedade por ir a sitios vírgenes e o único que queda é a selva amazónica, e tamén por as comunidades nativas. Eu de pequeno era dos indios, non era dos vaqueros, como todos os nenos. Sí. E entón, bueno, pois tardei anos en poder entrar na selva. O primer contacto que tuve en casi ca selva foi no ano 89, no 1989, que estaba nun barco e pasei por a desembocadura do delta do Amazonas, que é increíble. Depois tamén crucei un par de veces o canal de Panamá, que tamén atravesas o lago de Gatún e Miraflores, realmente son selva para miña, pero é selva, estás arriba do barco e cruzando o canal e ves selva. E despois estiven, un primer contacto foi no ano 91, así no estado de Ceará, en Brasil, que fixen como un amago, pero non foi ben entrado hasta o 2000, ben entrado no 2000, que foi cando pude entrar e a selva, vamos. O sea, que levou tempo. O sea, non son viaxes fáciles. A primeira vez que... En que ano foi, sabe, por primeira vez? A primeira vez que foi a selva virxen, a Reserva Nacional do Purus tal, foi no 2012. Aí foi 2012, cando... Sí, hasta ese momento foi todo amagos. Intentos de... Intentos de... Eso é como cando queres facer unha inmersión de 100 metros en apnea. Ti sabías que Jacques Mayol, o francés Jacques Mayol... Jacques Mayol... É un récord, non? No, foi o primeiro que conseguiu chegar a 100 metros. De feito, fixeron unha película, El Gran Azul, que é unha película basada nunha rivalidade que tiña Jacques Mayol cun italiano, que, bueno, pois, todos os médicos e toda a comunidade científica dixenlle que a 100 metros a esa profundidade, a presión era tan enorme que os pulmóns ibanlle dicindo, a parte científicamente, non así este rollo, que en 40 metros o pulmón tomaba o tamaño dunha naranxa, en non sei que, aos 80 metros os pulmóns tomaban o tamaño dunha noz, e a 100 metros implosionaba. A presión non iba a aguantar. E dixo, sí, vale, pois, e chegou a 100 metros. Pero levoulle moitos anos e foi progresivamente, pois entrar na selva é un pouco eso. Primeiro tes que ir tanteando e hasta que vayas avanzando. De feito, para ese lugar concreto que estiven, na Selva Nacional do Purús, alá en Acre, tens que esperar a que haya época de choivas, porque tens que inundar esa parte da selva para poder acceder a ela. Antes que se inunda, aquí, eso non pode ser. Andando a base de machete non chegas alá nin de coña, o sea, é moi superpoderoso, logo. Bueno, é selva de agua, a selva amazónica é inmensa, non? Pero é rollo manglar ou con... Non é que sea un rollo manglar, non ten nada que ver, é simplemente hai ríos enormes ali que se desbordan durante a época de chuvias e inundan extensións de selva inmensas e entonces ti podes acceder a sitios donde, claro, andando é imposible, vamos. Ese primeiro viaxe, sí. Como foi un momento no que te sentaches e dixaches, veña, este é un momento, teño que facelo. Sí. Como empezaches a planificar todo eso? Porque non creo que sea fácil. Non foi nada, é como facer un viaxe a Marte. E como foi? O proceso? Bueno, pois, claro, conseguín unha amistad imprescindible, que era Ramón Peregrino, o gran Ramón Peregrino. Coincidí nunha ceremonia destas chamánicas e tal, que se iba á selva, porque el cociña medicina ali, ou estos que non quero meter o dedo moito nesa olla, pero bueno. Non, va adiante aquí, libre. Sí, xa, pasa que xente ao mellor malinterpreta, por exemplo... malinterpreta todo, por eso non que te quero... A ver, a que hora tamén hai moito... Bueno, eu sigo varios personas, de youtubers que se adentraron no Amazonas, fixeron con ayahuasca, con DMT, ¿no? DHT, como era o... Non sei, eu non sei nada. Entón, que, eu a min tamén justo, son moi curioso. Claro. Entonces, eu intento investigar tamén por qué ou tal. Entón, sí, eu entendo que a xente di, tía, no, que vas ali, vaste con a tribo, tambores, chupas un sapo, No, tío, entón eu creo que é moito máis alá, non? Moito máis profundo, igual. Que a xente ten moito máis superficial, non? E te indagas moito máis, non? Ou como? Non hai máis realidade que esta que está vindo agora. Non, quer dicir, é que si queres que falemos desto, é un pouco, a mí dame un pouco de pudor. Sí, pues nada. Pues, no, pero abrímolo, a min, si hai algún espacio onde se poda falar, igual é este, non?
de todos os xeitos, sempre tentei facer documentais para a Televisión de Galicia e o que máis me interesa é a cosmovisión das comunidades nativas e bueno, e estes temas, estes estados así de apertura sensorial que dan estas medicinas, sí. Simplemente un paréntesis, estas medicinas non intumecen a conciencia como aquí, eu chamo medicina porque curan a ignorancia, pero estas plantas, estas infusións, eles non se poden permitir o lujo de mazarse como unha pelota que che leven a casa os colegas. Eles viven en territorios moi complicados. Neste último territorio que estuve, nesta última viaxe, é o territorio de Tambopata e hai unha serpa ali que se chaman a Xuxupe, que podes buscar Xuxupe, que é unha serpe terrorífica, que é territorial, vamos, que atacache como se fora un can, e cando se inunda un pouco a selva, que non é que se inunde, non é un territorio que se inunde completamente, pero chove copiosamente e a mellor pois unha cuarta de agua que enseguida drena a base da selva enseguida drena, pero elas suben aos árboles e se che ven pasar tíos se che desde aquí. Sí. O sea, é super agresiva. Moi agresiva, a Xuxupe. E entón, joder, se causa a mí, cabrón, na leche. E claro, tú imagínate que tomen ali, que se macen como a pelotas, estén aí flipando. No, eles teñen todo o que toman precisamente para... Pero de todos os xeitos, buscar unha experiencia máis real do que hai agora é un error. Quer dizer, non hai nada máis real que o que está pasando agora mesmo aquí. Ahora mesmo, sí. Claro, entregate a experiencia ahora esta, e aí tes todas as respostas que hai. E non vai haber outra que non sea aquí e agora. Non vai haber outra. Entonces, querer ter unha experiencia así como tal, eso... Entonces, como justificas esas viaxes astrais? Vale. No, astrais, mismas, son palabras na máis. Claro. Todos os nombres son mentira. Estes son palabras, hasta... Por chamar de Carballo, sabes que é un Carballo? Non, poslle un nombre e punto. Pero non son viaxes astrais, realmente, que decir, eso... É que non, é que, claro, abres unha olla aí... Terceiro plano. Ou simplemente ti crees que solo esta é a única realidade. Eu non creo en nada, Dios. Madre mía, como vas a creer? Eso é que crear mundos ilusorios, non? Eu creo que se achega bastante de crear mundos ilusorios. A xente que... da nosa cultura judeocristiana a xente cría nunha dimensión así de cieos e tal, e os meniños de Fátima viron vírgenes e tal. Miña filla unha vez, cando tiña 4 ou 5 anos, ou máis pequeniña incluso, 4 anos, non chegaba, creo que non chegaba nin a 4, no seu flotador dou a volta, quedou boca abaixo, outra ola puso para arriba, eu fun correndo, pero estaba arriba, e dixo que non se asustou porque veu o cangrexo da sirenita, que lle dixe, non te preocupes. Entón uns ven a Virgen de Fátima. Então entendemos que cada un tamén ten a súa realidade. Bueno, porque realmente igual creas ti a realidade. Eu creo que a xente necesita creer en algo, a aferrarse a algo. Bueno, eso é seguir, ¿no? Eu creo que eso é interesante. Por lo menos eu conocín a un tipo aí que tuvo unha enfermedade e levou uno a desintegrarse físicamente e a saber... E a fe que tiña era tan férrea que daba, joder, é moi inspirador ver como ese trance realmente ti entendes que hai unha transformación, que a morte é unha transformación e ao mellor ainda que non podas demostrar agora, si na mente diste, eu non tuve a non existencia, non recordo a non existencia, o sea, non sabes a non existencia, e entonces non sei cando non existía, cheguei que a película empezada e iso parece que leva un eco a decir, bueno, pois entón a morte que será unha transformación, como pode ser a crisálida en mariposa, non? O sea, realmente esa oruga ou ese gusano que sea morreu ou transformouse. Obviamente as dúas cousas, non? Eso de a semente ten que morrer para florecer, non? Se non a semente se nega a morrer, pois é estéril, non? Queda como unha jaravilla, a semente de repente se pode convertir nun carballo, pero ten que, claro, transformarse, e eso está aí un pouco. E ti queres que tu veches un momento na vida no que che levou a pensar así? Bueno, eu creo que pensas actualmente. Ti naces con eso, con esa... Pasa que o importante non adoctrinar a nadie, ti compartes de unha forma así, pero o importante non adoctrinar. No, eu nacín, con esa historia de cando era pequeno miraba a man e por que teño isto e que é isto? Eu lembro-me estar así no berce e tal e ver oír voces e non saber o que significaban, pero identificar, isto ten que ser miña nai,
e o sol, e por que flota, e que é o sol, o sea, decir, pero por que isto é así, desde ben pequeno. Despois na escola de monxas, todas estas respostas que che dan, pois non estaba un pouco afín a eso, porque non entendía cielo, infierno, tal, este rollo, e ángeles, arcángeles, bueno, toda esta movida. E fui así investigando e de repente, claro, conocín esta experiencia que che dan estas comunidades nativas que, bueno, que vivencias un pouco toda esta teoría así e, estou falando demasiado. No. No. A mí está me resultando súper interesante, O sea, para mí estou flipando. O sea, pero que son temas tan decorado, tan no aire, non sei. No, Falemos de cousas máis pragmáticas. No, tío, a mí pero me resultando súper interesante. Porque eu creo que é unha parte de Toñito de Boy que moita xente descoñece. Millor, deixa así. Tío, no. Deixa así, bastante todo. É un fulano que se canta ali, sabes, joder, no, a mí mola esta parte de ti que é descoñecido para a xente, tío. A ver, somos persoas. Sí, de algún xeito se xa abordei. O sea, eses tres discos que, por exemplo, hai o Soro da Verdade, que refiérese a ayahuasca, refiérese a ollagé, refiérese a todo, bueno, estas infusións, refiérese ao Soro da Verdade, non? Porque eu, cando cheguei a selva, a primeira vez así que se me adentrei en eses territorios, ali na parte de Brasil, numas ceremonias, unha señora maior, moi maior, 90 e pico anos, toda fibrosa, eu cheguei ali picado, marrabuñado, e dime ela, a ver quen és tú aquí dentro da verdade. E iso impresionou, claro, impresionoume moito, porque aí daslle a volta como un calcetín, aí non hai onde esconderse. Que non hai onde esconderse é o segundo disco, non hai onde esconderse, que é unha frase que hizo un taita da tribu dos Ingas. Esa foi unha segunda viaxe. Esa foi outro tipo de selva, a selva dos páramos, selvas de 2000 metros de altura, 2000 e pico, selvas, chaman tamén as selvas tenebrosas, chaman. E aí hai un val que parece que vai ser un dinosaurio, que é o Valle Sigundoi, e ali están dúas tribus, os Ingas e os Kamsá, e nunha das ceremonias, pois a veces pasan catarsis, e un home pedía que o mataran e tal, e o taita díxolle, ay, mijito, la muerte es una transformación, no más. No hay donde esconderse, dixo e así, claro, foi así moi poderoso para mí nese momento. E o tercer, ya sé que o tercer disco, Indios é porque as preguntas, mira, ti un pouco faz de entrevistador, aínda que esta é unha conversa, non? E eu sempre digo, eu que teño a veces esa función, debido a miña profesión tamén, na radio, na tele e tal, a veces teño que entrevistar a alguén. E eu sempre digo, as preguntas son moi importantes. E falando deste tema, igual xa para concluir, falando deste tema, a pregunta que hai despois da morte, non? Esa cuestión de si tens esa pregunta tamén che quería facer, que para ti... Vale. Esa é a pregunta, non? A que hai despois da morte. Bueno, pois esa pregunta nunca vai a ter resposta, vai a depender moito das cuestións de fe, e aí se vai a especular moito, bueno, se van a dar religións alrededor de todo eso, non? Pero por que non vai haber unha resposta concluyente ante a pregunta que hai despois da morte? Porque é unha pregunta que está mal formulada. Por eso é tan importante as preguntas. É que é a formulación correcta. Vale, primeiro vamos a ver por que está mal formulada. E aquí, este é o tercer disco, que eu estaba facendo un retiro de 9 días así solo dietando unha planta que chaman chirisanango, porque non todo é ayahuasca, non hai moitas plantas que son flates. E esas o chirisanango fan unha infusión ca raíz, ca pel da raíz realmente, fan unha infusión estes grandes taitas e dá un bichín e bueno, que é para curar o frío que dá el miedo a la muerte, é para curar eso. E entón, estas 9 días, e bueno, non che pode dar o sol, porque que como se che licuara o corpo, di que se che queima o sol, se che dá o sol, esa queimadura, estás tan sensible que che pode quedar a mar, que estás nunha cabaña, ti solo aí no medio da selva, 9 días, é moi interesante eso, e é moi duro. Entonces,
pasas por moitos trances, que o mellor é eso que vas buscar enfrentarte como ir a un gimnasio, fortalecer a mente ou buscar, bueno. E a historia que eu tive esa pregunta clara, Dios, que hai despois da morte? Vale, en primeiro lugar, se ti faz esa pregunta porque ti entendes que ti non eres teu corpo, senón porque farías esa pregunta. Se ti sabes a ciencia cierta que ti eres o teu corpo completo, sin dualidade entre mente, alma, alma, espírito, o sea, todo o corpo, con distintos ao mellor planos, dimensións, pero as células son o que quieres eso, son as que hai, neuronas, células, e ti te desintegras e desapareces completamente. Non, esa pregunta non tería sentido, non? Por que desapareceríamos? Claro, pero se ti te faz a pregunta que hai despois da morte, porque ti Pensas que? pensas, Ya, hai algo. bueno, porque ti hai algo aí que ti che di que, como comentaba antes, chegastes que a película empezada, e entón, ostras, pois, este non pode acabarse, porque non ten un principio, non ten un on, entón non ten un off, non hai botón de off, porque entonces, cal é a pregunta real? Quen son eu? Se non son meu corpo, quen son? Entonces, como aí non dá lugar a demasiados inventos, cando realmente chegas a esa conclusión de que sea a pregunta que tens que facer e faz unha autoindagación fuerte aí nesas circunstancias, pois é moi fácil. Estou na selva, que son un indio. Claro, a selva é un indio, e aí surdeu de in e on Dios, como dentro de Dios, entendendo que Dios é todo, ahora todo. Vamos a profundizar, ao final son palabras, non vamos a deixar que nos como decorado, son palabras, pero entendendo eso é como, mira, hai un símil moi bo que está na teoloxía, que unha onda, unha ola, sabes, aínda que sea unha ola de Nazaret, mira que guai, sabes que as ondas grandes que se surfean, bueno, pois te imagínate que tienes unha onda, por usar o idioma patrio, unha onda de Nazaret, non? Creo que a máis alta que se surfeou eran 44 metros de altura, non? Te imagínate que eres unha onda inmensa aí. Claro, a onda ten un recorrido, non? Que chega hasta a orilla. Entonces, ti, se ves a orilla, ves a área, sabes que o teu destino é disolverte, non? E aparte, aínda que non sepas, ves que as outras que son como a ti, vale, te podes ter o orgullo de ser a máis grande, pero ves que as outras van chegando e vanse disolvendo. Entonces, se ti sintes que eres unha onda e así o vives, e así é, en realidad, hostia, o teu destino, sabes, olvídate do tempo, simplemente é un movimiento, non? É un movimiento. Pois ese movimiento vital vai a desintegración da onda. Entonces, e te vas con algo. Acojona, non? Claro. Acojona que te disolvas, non? É un pouco nos pasa a nós surdimos, o sea, surdimos como unha onda, surde así no mar, surde, nós surdimos, aparecemos aquí e de repente chegas aí ves que dos teu pai, tío, ves que os teus familiares, todos os teus amigos van diste, Dios mío, Jesús. Entonces ti esa unión que diste ca onda. Vale. Pero a onda que é? Boa pregunta. No, que é a onda realmente? É agua. Agua, non? E a agua está, non? Sí. Bueno, pois é un movimiento nomás, non? A vida é un movimiento. Pero entonces é in Dios, dentro de Dios, o sea, a onda está dentro do mar. Entonces, se a onda mira para dentro, dase conta que é océano. Entonces, non hai problema, é un movimiento simplemente. Mas que tens que mirar para dentro. Se miras para fora, obviamente sí que ves. E canto, ese é un pouco o que din o ego, non? É dicir, o ego que ten medo a morrer, porque é a forma, pero, claro, aferrarse aferrarse a algo que sempre vai ser, vai a dar moito sufrimiento, porque todo se transforma, non? Os carballos tampouco se desgarran cando deixan as súas follas caer, non? Quer dizer, se algo empieza a crujir, déjalo ir, non? Quer dizer, todo vai transformándose, entonces mirar para dentro é unha forma de disolver esa dualidade entre vida e morte, e a onda esa, mirando que é océano, darse conta que é un movimiento. Non sei se me expliquei. Pero ti esa conexión co que é co mundo exterior, bueno, que a naturaleza en sí, esa conexión que diste, ese movimiento do que falsa todo,
ti que fixeches o Camiño de Santiago, que fixeches o descalzo. Sí, pero non por nada de sacrificio. Que Pero con conexión sí, dos pés ca terra. pero, sí, insisto, non por nada de sacrificio, ainda que sacrificio ven de sacro oficio sagrado, eu respeto moito, e o da conexión da terra tampouco por unha cuestión demasiado romántica ni mística, senón porque realmente me apetece. Fui o único que non tuve en bochas durante 40 días. Ese non se deu ningún. Ninguna, cero. A dor? Bueno, o umbral de dolor hai tramos que son duros. Pero fíjate que interesante, mira, ahora que faz referencia ao Camiño de Santiago, porque hai un tramo que vai que a mí moita xente veume descalzo, obviamente, entonces hai xente que é moi veterana no camiño, e os tramos de Castela, os tramos de aí de León, por aí que é tanta jaravilla que aí xa che digo, a medida que van surdindo. A mí foi máis aburrida, Sí, pero é dura pos pés, porque hai moita jaravilla, sabes? E dicíame que, cando chegues a Tría Castela, tal, vas, sí. aí sí que co terreno esponjoso vai ser genial para ti, todo o mundo me daba ese tipo de consellos, non? Pois, realmente foi chegar a Tría Castela e foi terme que poñer, bueno, eu tiño unhas chanclas así, para atravesar as pequenas cidades, porque o asfalto tampouco. Claro, Tuvenos que poñer polo erizo da castaña. O sea, fíjate como claro. que digo os indios, nunca se usja ninguén hasta que camines con sus mocasines, non? Pois a xente que se permitía eso de darme consellos, de dicirme que guai, ahora está sufrindo aquí ca jaravilla, porque claro, a jaravilla é un umbral dolor, cada vez vai sendo máis forte, entón eu iba arrimando máis esquiniñas, non había erviña para ir tal, non había que os kilómetros iban, claro. E xa che digo, insistíame da xente, ai, que ben, ahora faltaxe pouco para Tría Castela, ali vai ser todo esponjoso, e ali tuve que poñer as chanclas por o pico dos erizos. Entón, que ves que non se pode nunca adoctrinar a nadie nin nada. Cada un sabe as súas. Foi como un golpe aí que sí, non? Claro que che din, sí, pois mira ti, claro, me dis eso e ti nunca viñas descalzo, eu sí, en cambio te atreves a decirme de onde está. Bueno, eu non é por nada que non dixían por mal, pero me refiero que a veces temos a tendencia, non, de ignorar esa parte, ¿no? A tendencia a chulería. Chulería é o que... A ver, como dicía, hostia, tempo que estaba foi tontería. Sí, e ti, dicen que non iba a falar destas cousas, tío, que cago en la leche. Joder, botanse a mí como jalo a mí, home, que va. No, porque sabes que pasa? Este tipo de temas, cada un vive a súa realidade e hai que ser moi cuidadoso. Pero a mí me fascina... Non quero incomodar a nadie. A mí, por exemplo, de feito, a mí me fascina moitísimo a mente humana. O pensar que ten cada un. De feito, a min, ainda me fascina máis os asesinos en serie. Ai, que tolo é. Feo barboso eres. No, porque che leva porque para eles está ben facer o que fan, un psicópata. Pero, por que lle leva a esa persoa facer ese acto tan de rebetar unha vida que será locura absoluta. Claro. Aí abres as portas do inferno. Mira, é mellor, de verdade, en serio, digo de verdade, non sofres con eso, porque o equilibrio mental é moi delicado, é moi sutil. Este mundo é unha locura. Te crees que vivimos un mundo caótico? Que se pode esperar dunha civilización que envenena a auga que bebe e o aire que respira? Entonces, non sofres con eso. Eu opino eso, Ostras, non sofres con eso e non de verdad, porque mira, todo tipo de mira, fíjate que interesante isto, mira, o inferno é fácil de entender, por eso é tan atractivo, porque nós preferimos sufrir e aburrirnos. Entón, o inferno é moi fácil de entender. Ti crees que é fácil de entender o inferno? É sufrir hasta el infinito e máis allá, e iso temos capacidade e entrenamiento. Pero todos ti crees que hai un inferno? É unha realidade. O inferno podelo crear ti, non creo que haya... No, a ver, olvídate de creer, vamos a borrar a parte de creer. Vale, entonces, a concepción de inferno... Mira, o inferno é o que estabas comentando, sí. Ti estabas abrindo as portas del infierno, sí. Falando de que eu non quero verbalizar eso, porque realmente non quero sojar con eso. Adiante. Entonces, pero eso está claro que ti, ese é o inferno. É atractivo, a conoces, entonces estás cómodo aí, terrorífico e tal. No, obviamente no. Obviamente no, pero joder, axúdame a explicarme, porque son temas moi complicados. Claro, sí, non me forces moito, se ti vislumbras o que intento decir, agárrate a eso porque non son capaz de dicir mellor. Sí. Sabes? Tampouco son tan elocuente. Bien. O purgatorio é fácil de entender tamén. É como unha... Igual non fixetes tanto daño,
fixetes menos daño, entonces non hai onde esconderse, o daño non fai falta que che collan ou non che collan, a túa conciencia xa che vai a apretar as clavijas e o único que non te vas a perdonar va a ser ti, por eso sí que vas a estar no inferno, ti te vas a crear o inferno total. Non fai falta que che collan, incluso a xente se entrega a veces para buscar esa castíjame xa, quero quitarme isto de encima, pero xa te digo, insisto, non hai onde esconderse, entonces non se soja con eso, aparte o equilibrio mental é moi delicado. Moi delicado. Pero Bien, cal é o problema de entender? O problema de entender é o cielo, tío, o paraíso, é un problema tremendo. E se veu en todas as culturas, mira, a festa que se fai na Limia, a festa do esquecemento, está basado nun feito real. No ano 300 e pico, chegou unha lexión romana ao mando de 10º Junio Bruto, e pensaban, imagínate, fascinante como era Galicia aquí, porque aquí este territorio chamabanlle os extremios, eran os da extrema. A civilización xurdeu no Mediterráneo e aquí a xente, igual que na selva, non tocaban nada. Había carballos impresionantes, eu vi árboles. Ora, a natureza non nos mete tanto respeto ni a veneramos, pero as culturas antiguas eran animistas, vían alma en todo e era fácil velo, porque ti cando vas a selva ves eses árboles tan gigantes, abrúmache. Pero aquí talamos todo, plantamos eucaliptos, que máis que nada é erva, non hai posible a subsistencia de nada, hasta o xabarín se é unha plaga, porque que vai a facer? Entonces, pero daquela aquí, os nosos ancestros non tocaban nada, entonces, imagínate, unha lexión romana chegou a Limia, que daquela estaba a lagoa de Antela, ese sitio tan increíble, unha lagoa, como o país dos mil ríos non iba a ter unha lagoa, un corazón de agua doce. Bueno, pois, ali había no medio un menir que había unha festa que eu conocí a un tío que ainda veu eso, porque pois eso desecouse por un proxecto que se chamou el Granero de España, non? Desecaron todo ese terreno. A historia é que ese menir no medio da lagoa e víase a bóveda celestial nas noites de lúa nova e reflejaba na superficie do lago, subían ao Monte Faro, que está a 200 metros de altura, máis ou menos con respecto ao lago. O lago xa está a 400 metros con respecto ao nivel do mar, e a bóveda celestial reflexaba completamente no lago, e o menir, que tiña moito cuarzo, granito, moito cuarzo, víase, cando todo o mundo pensaba que a terra é plana, aquí víamos como navegamos no espacio infinito por este efecto tan maravilloso. Aí chegaron a lexión romana, chegou aí, e quedaron fascinados, tan fascinados, imagínate, en aquela altura, no ano 300 e pico, despois de conquistar Europa e todo, como debía ser Europa frondosa, pensaban que era o paraíso, que iban a entrar no paraíso, e que ese era o río Leteo, o río Limia. Entonces, para entrar no paraíso, tiñan que perder a memoria. Por que? Porque o paraíso era un rollo, un problema que tiñan. O inferno, xa te digo, entendíase ben, e o purgatorio tamén. Pero o paraíso que é? O sea, ti vas ao cielo, vale, ti te comportas ben, eres unha persona estupenda, te comportas ben, non matas a nadie, ni nada. Somos pacíficos. Perfecto. Pero que pasa? Vas ao cielo, vale, de acuerdo. Que é o cielo? Vale, vas ali. Pero, independentemente, analizar o cielo é, e se un fillo teu, unha filla túa, o teu pai, o que sea, se portou mal e vai ao infierno. O sea, ti estarías ben no cielo sabendo que teu pai está no infierno? Pero que jamás, non existe cielo se alguén cercano a ti ou alguén está sufrindo no inferno. O cielo estamos todos ou non está ninguén. Eso é un pouco a historia, porque non podes estar feliz nun sitio. Entonces, como ese era un problema que tiñan, sí, cando hubo ese concepto, non, desa cosmovisión, entonces diseñaron o río Leteo, que era, vale, pois perdes a memoria. Ajá. Entonces, a festa do esquecemento vai, cando chegaron a ese sitio tan fascinante, a lagoa de Antela, no río Limia, ese paisaje que describín eu tan maravilloso, bueno, con eses árbores gigantes, os tíos fliparon e non querían cruzar, porque pensaban que iban a perder a memoria, pensaban que chegaron ao Leteo, ao río Leteo, que se cruzaban ese río, claro, entraban no paraíso, pero os romanos, claro, a mili era obrigatorio, os legionarios botaban ao mellor 2-3 anos de campaña, pero pois teñan as súas familias na casa. Entonces non querían atravesar iso para non perder as súas familias, a memoria das súas familias. E entón o general este 10º Junio Bruto atravesou co cabalo o río Leteo e chamou aos seus oficiales por o seu nome para demostrar que non era o río Leteo e que se acordaba. Entón aí entraron.
O sea, un paisaje tan hermoso, tío, parou unha legión romana. O sea, é alucinante. Entendes? É completamente alucinante. Imagínate, porque eles non... E a mí sempre me inspirou esa historia. E na selva non toca nada, os nativos non tocan nada, nada. Nada, cambian eles dentro, pero non toca nada. Nos facemos ao revés, cambiamos tudo e non tocamos nada dentro. A nós. E mira ti, estamos Nós nos adaptamos ao que temos. Pero o que dixeches antes do inferno, de que ti non podes estar tranquilo se un familiar teu ou algo está no inferno, tampouco vexo así. Porque, dime. porque eu creo que ti non podes, joder, se eu, por exemplo, se teu pai, que é o máis cercano a ti, un irmán teu ou tal, comete un acto delictivo e vai ao inferno, ti non podes dicir, joder, ele é unha persona diferente a mí, a pasar do seu irmán. Se ele comete un acto delictivo, que culpa teño, porque eu teño que estar con esa consciencia de que está no inferno, sabes? O sea, ele buscou, non? Mira, se ti non tes a capacidade de pensar que as persoas se poden regenerar, eso está hai algo implícito en que ti tampouco tes esa intención ou podes, quero expresalo ben, a ver. Ti dis que ti sempre dis que a xente pode cambiar. É que se ti pensas que a xente non pode cambiar... No, pero eu creo que a xente pode cambiar. Eu que digo, claro, é porque está implícito en que ti tamén, que hai algo que inamovible teu eu creo. E che define unha acción. O sea, ti unha acción mala que fajas, por eso. xa che define, non? No, claro. Hai momentos puntuais, vale, e ti podes ser consciente deso e aprender. Efectivamente. Vale. Ti non eres a Entonces, mesma persoa que eres fai 20 anos. Nin cando montei neste coche. Claro. Vale. Entón, iso tens que aplicar aos demais. Entonces, condenar a alguén a un sufrimiento eterno, ti crees que eso ten algún tipo de lógica? No, claro que non, até. Bueno, pois ese é o problema que ten a nosa cosmovisión. De toda forma non é a única. Hai unha cosmovisión dos Huitoto que é maravillosa e ten moito que ver co Evangelio de San Juan. Ti sabes que o Evangelio de San Juan é o máis esotérico que temos e di que o primeiro foi o verbo, non? O verbo creou todo. Mira que non ten moito que ver casi que a física cuántica, non? A vibración, a energía. O verbo creou todo. Pois os Huitoto din que o primer ser que chegou á Terra foi o tabaco, el abuelo tabaco, árbol sangre, árbol corazón. O segundo ser que chegou á Terra foi a xipiba. Que é a xipiba? É a planta da coca, que é a palabra. Si, por iso, así é como lle chaman eles. De feito, todo isto sufre moito con que as súas plantas sagradas, como é o tabaco e a xipiba e a coca, que son medicinas increíbles, nós fagamos veneno deso. Sufre moito con A alteración que eso produce. non, porque nós collemos o poder ese e o destruímos. Bueno, pois din que o primer ser que chegou á Terra é o tabaco, entendendo que eles son animistas, eles ven alma en todo, ánima en todo, entonces eles non distinguen entre ti e unha planta, ten os mesmos dereitos unha planta que ti, o sea, non ven que nós, como nós temos na cultura, que nós estamos por riba e está isto a noso servicio, eles están integrados, non? Bueno, a historia é que a palabra que é a xipiba coca e o corazón, o tabaco, cando se xunta, cando a palabra ten corazón, genera vida. Ves? Como o Evangelio de San Juan. Só que ten unha salvedade maiores na súa cosmovisión, máis interesante que nós, eu creo que moito máis sabia, que é que eles non é unha teoría, eles pois fan medicinas co tabaco, collen a folla de tabaco, a reducen, fan unha pasta, a chupan, depois collen a folla de coca, a xipiba, a secan ao sol, a pican e fan un polvillo e mesturan a boca o tabaco e o polvillo ese. A folla de coca co tabaco. Co tabaco. E a mesturan para facer as ceremonias que chaman palabra de vida ou mambeo, palabra de vida. Entón, e fanas nos lugares que son de ceremoniais, que se chaman malocas, que sean como as súas igrexas, que igual que unha igrexa aquí ten unha construcción moi específica, que é como unha cruz tridimensional, eles teñen unha muller parindo. A construcción é difícil velo, eles dincho que é así, pero bueno, máis ou menos as columnas simula a unha muller como en estado de parir, sí, como paren eles así, sí, e tal, e donde está outro fan un fuego. Entonces, esas serían as súas casas onde fan estas ceremonias. Pero para que a palabra teña vida ten que ter corazón, pero para que a palabra sea verdad ten que ser dulce.
non pode ser, e mira que non se, e ten que ser tierna, e fan un líquido maravilloso, que é un zumo riquísimo, con esas frutas, pode saber máis a piño, tal, non sei nin que lle botan realmente, que esa pasta, e depois bebes ese zumo que é riquísimo, porque a palabra de illa ten que ser dulce. E nós aquí temos unha historia que é o frío o caliente, lo templado lo vomito de mi boca. Mira que absurdo. Este planeta ten vida porque está nun lugar templado. Os pasariños danlle vida aos seus oviños porque están nun sitio templado. O cariño, sabes? E iso é o ego, basicamente. Entón mira que cosmovisión tan interesante teñen os Witoto. E non falan para nada de infiernos, cielos e nada. O sea, teñen, así é como chegan e despois ti mismo generas a túa realidade. Claro, e eles non tocan nada e o sonido da selva hasta che cura os acúfenos, as vibracións. Que importancia ten a música nese ritual? Todo. Mira, eu estive cos Tubú Marimasá, cos Witoto, cos Kansá, cos Singas, cos Xipibus e cos Machiguenca. Esas son as tribus que tiven a oportunidade de estar con eles e vivir con eles incluso, non? Sí, bueno, sí, claro, hasta salir, non vai a ir a un hotel. E todos cantan, todos. Sí. Todos, non hai ninguna sola comunidade nativa que non cante, ni unha, ni a primeira. E cada un instrumento primordial. Bueno, hai instrumentos moi curiosos, por exemplo, os Machiguenca teñen como un arpa de boca, normalmente son sonajas, hai a sonaja, tamén está a xacapa, que é unha especie de abanico con follas e secas que recollen as follas en sitio da selva que nunca escoitou voz humana. Mira, depende do lugar onde estés na selva, claro, porque cambia o sonido completamente, pero da igual onde estés na selva, sí que hai unha diferencia do día a noite, non? De día na selva hai un son e de noite hai outro son. Entonces hai un páxaro, eles as ceremonias prácticamente todos fanas de noite, cando anoitece, se preparan o lume e tal. Entonces hai un páxaro que fai, é curioso ese sonido. Bueno, pois hai unhas comunidades que teñen esa chacapa e fai un sonido moi parecido a ese páxaro, e parece un director de orquesta, fai o páxaro e ele fan ca chacapa, e guau, e flipas, tío, porque Dios mío, xa dou paso o director da orquesta e despois empezan a cantar armonizando, porque o sonido da selva de noite é como si florecera miles de millóns de sonidos, algúns moi electrónicos. Entón eles empezan a dar moi increíble. Guau, mira, que impresionante. E máis, fíjate que é impresionante para un músico estar ali. A mí coste que ahora tocaste realmente donde a mí marcou unha diferencia, por eso adoro estas cousas, e que é a música. A tribu dos Witoto, que comentaba antes, que ten a cosmovisión esta tan interesante, nunca repiten unha canción, nunca. ¿No? Que va, tío? Ou como nós, temos un éxito e machacamos a muerte. Hasta que se nos seca el cerebro. No, nunca, non se teño unha capacidade cognitiva impresionante. Están totalmente compoñendo. Sí, por eso nos tratan a nós como se fóramos zombies. É que non che vean. Que crean, porque así a dada se repite, non? Bueno, somos medio zombies, tamén. Bueno, estamos como moi programados o día a día, rutinarios. Sí, somos muertos vivientes en cierta medida, sí. Eu fun hasta un lugar que chaman o Seo de Mapiá, que é unha comunidade do Santo Daime. Bueno, ese é un pouco largo de contar, que tampouco quería aburrirvos con todo estas... Aburrido, para mí está sendo maravilloso, pero foi interesante. Eu de verdade, despois vou me abrumar. Cando ves a isto vou quedar abrumado con estas... Non sei que... non quería incomodar, que son temas tan delicados. Pero non... eu creo... É unha experiencia personal, sabes? É como... Porque che gusta o rock and roll, pois non sabes. Que ti te enamoras de algo e non sabes... Realmente ti non eliges do que te enamoras. Non, claro. Totalmente. Se non te enamorarías da persona indicada para ti, que a túa mente se diría, mira, esta é filla de ricos, vou a casar con esta. E te enamorarías de algo, pero non, ti te enamoras de algo que non sabes por qué, é afín e vas creando a propia tribu, non? Así. É para ti o amor, non? É o único real. Sí, é o único que... O único real, o resto todo, porque cando aparece o amor desaparece a discordia, eso son os... Crees que o amor é a base da vida?
por decirlo así. Home, hai unha frase que din Deus é amor, non? Quita Deus e quédate co amor, non? É así, que dicir, sí, o amor é o que che fai. Mira, hai outra frase, a veces simplemente é como se fora as cuentas, non? Como en matemáticas. La verdad te hará libre. Pois quítalle verdad, quítalle la verdad. Que es la verdad? Non sabes, pero pon, la verdad te hará libre. Vale, pois verdad igual a libertad. Pois o mismo que amor igual a Dios. Pois quita a Dios, que é máis difícil, o amor podelo entender máis, non? Amor pai a fillo, bueno, tes ferramentas para saber o que é o amor. O amor non é, o sea, ti unha parella podela cambiar, non? Deste, ahora me interesa, non me interesa. Un fillo non se cambia. Entón, aí entendes que iso é amor de verdade. Aí os fillos enseñanche a entender o que é amor de verdade. O fillo é o que marca que hai cando entendes o que é o amor. No. O fillo enseñanche a saber o que é o amor, pero o amor, o que ti conoces primeiro é o amor de parella. Ten moito que ver coa propia supervivencia da especie, pero sí que ten que ver. Solo que, como todo, igual que tens que aprender a andar, aprender a escoitar a música, aprender, mira, para quintar unha canción, ti escoitas unha canción e é todo unha amalgama de sonido. Cando empezas a educar o oído, podes vislumbrar línea de baixo, guitarra, podes fragmentar esa canción en todos os instrumentos e replicalos. Entón, tes que aquí se aprende todo e amar igual. Entonces, os fillos enseñan a amar, pero se tes a fortuna de conocer o amor verdadeiro xa na parella, mira, tes moito andado. O importante é que o amor non se cambia, unha persona non se cambia por outra, porque cada persona é un universo en sí mismo. Para acabar xa, as plantas estas, podes ter unha experiencia así, pero non hai nada que non pase aquí e ahora mismo, insisto, é que aquí e agora está todo. Se ti non és capaz de vislumbrar isto aquí e agora, tampouco... Non, porque tampouco vas a ter unos... Sí, a ver, pero realmente é que está aquí agora, quer dizer, tes que sentilo e sumergirte no momento, sabes, para non ter que necesitar, non sei, tolear. Por decirlo así. Bueno, para tolear, titulaches moito nos escenarios. Con Heredeiros, sí. Un grupo aí, Heredeiros, que para min sodes o meu grupo de referencia de infancia. Para min sodes a miña infancia, o meu presente tamén sodes, marcaxedes moito para min, isto teño que dicilo. Eu, para min, sempre que vos veixo, sempre disfruto un concerto como se fora novo. Joder, pero está dámolle duro, vamos a fuego, non matamos en tonterías, Eu quero saber tamén como foi o primeiro, quen foi quen dixo, vamos facer un grupo? Bueno, joder, que no fondo toda a miña vida é mística, porque foi un soño, foi un soño. Sí, no. Pero quen foi o primeiro? Vale. O nombre tamén, quen? Sí, o nombre, mira, eu cando empecé ao mar con 17 anos, non? Eu estudiei para patrón de altura, empecé ao mar con 17 anos. E eu estaba desexando ir ao mar, adoraba o mar, sí, con toda a miña alma. Sí, eu de pequeno non me acordo cando non sabía nadar, sempre andaba en jamelas nas dornas, non sei que, bueno, cos meus amigos botando a nasa, os trasmallos, eu sempre me gustou da iraba. Eu flipaba con eso. E entonces, bueno, pues estudiei para patrón de altura e tal. E facendo días de mar, ainda non acabara, con 17 anos, meu pai cosgeume unha plaza nun arrastrero. E aí cajei masilla, como decimos nós, me cago en diola, tío. Aí descubrín sofrimientos duros de pelar. De feito, eu xa quería ter un accidente no barco, que me sacara o helicóptero do SAR, do Salvamento Marítimo. Un accidente que non quedara moito lleito, non? Pero que dixo, Dios, sí. E Dios, foi terrible. Pero eu entrei literalmente cantando. Isto sei que vai a parecer un pouco ridículo e tal, pero é verdad. Se queres que che conte a verdad, aquí é o momento. Eu embarquei ás 4 da mañán no mar Antillas, un barco de arrastre, e entrei cantando, home que vai pa o mar, bueno. E depois cajei masilla, claro. Entonces, Dios mío, equivoqueime, eu quedei moi frustrado, porque, Dios mío, equivoqueime na vida, porque un patrón en terra non é nadie.
Entonces, se estudiara para máquina, tería algunha posibilidad nunha fábrica. Amigos meus que estudiaban para motoristas, depois traballaban nas fábricas de frío, na Frins e tal. E eu dixo, Dios mío, un patrón en terra non é nada, e agora que fajo? E un contramestre que dixome, non chores, rapaz, ti entrastes cantando e para sair daqui non se pode sair chorando, tens que sair cantando. E eu, como non tiña plan B, tomei no literal, e había unha guitarra dun mariñeiro ali que lle comprei por $50, e xa, a ver, e sabía 3 acordes, 3, e eu, mi man, empecé a chapurrear na guitarra, bueno, e tal. E en este proceso de andar chapurreando na guitarra e andando ao mar e por aí de marea e tal, tive un soño. Literal. Non, un soño literal, un soño. Cando estás soñando non és consciente que estás soñando, aínda que deberíamos ser conscientes e traballar neso. Pero bueno, entonces, era un soño estes que me perseguían. Non sei se tú has unha vez esa historia que che perseguían. Sí. Vale. E me perseguían por unha leira recién cavada, como se unha leira lle quitaran as patatas e estuvera toda a terra movida e te enterrabas. E iba por debaixo dunha viña, e a miña esquerda había un muro de pedra debaixo dunha viña e terra cavada, e eu non era capaz de avanzar, e notaba, non sei que me perseguía, pero sí que notaba que me perseguía. Entonces, dixen, hostias, por aquí non podo escapar, que non avanzo. Entonces saltei, escalei por ese muro de pedra e quei nun patio interior, e ali era como unha igrexa, como se fora un convento, algo así, como un templo, unha porta grande, unha estrutura así tipo catedral, igrexa grande, unha cousa así. E eu, hostias, pero aquí no patio, claro, desolado, todo o cemento, patio aquí, se levantan a cabeza, entón teño que meterme aí dentro. E na porta esa grande había unha máis pequeniña, abrín a porta así, hostia, estaba aberta e metime, e é un hall enorme, un hall de unha escalera central e vacío, e eu, hostia, cerro así a porta detrás de allí, e que non faja ruido, pero fixo, pac, e fixo un eco, boc, e de repente sale unha monxa pequena correndo, e mírame, e fai ela, escapa para dentro, eu, mierda, xa me descubriron, e eu, bueno, quedé inquieto aí, e de repente empezan a vir monxas, pero parecían formijas, todas, empezaron a baixar, todas por a escaleira, por os lados, empezan a rodearme, e de repente sae, de arriba, por esa escalera central, unha monxa que parecía a madre superiora, porque era igual que as outras, pero tiña un tocado blanco, así, moi... Entonces, ábrelle paso a esa monxa dirígese hacia min, e eu quedo aí quieto na porta, e colle, e me abre así, ábreme así, faime así, fao! E dilla as outras, é un heredeiro da cruz, e eu, desperto, e eu dixo, xa teño nombre para o grupo. Entonces, empecé a ir detrás de Tucho, o guitarra, que era o que, joder, é o que máis, cando era pequeno, por eso chaman a Tumba Brajas a súa guitarra, porque viña ca guitarra a playa e xa dixo, vamos Tumba, porque claro, se lavaba todas as tías, tocaba temas e tal, e eu dixo, ostras, eu andaba detrás de Tucho, e como Tucho sabía que eu apenas andaba ao mar e non, vamos, imagínate, e non quero, Tucho, temos que facer un grupo que teño un sollo, e andaba, pero detrás del, tío, como un loco aí. E Tucho pasou de min. Entonces fui o Abelino, que tocaba os teclados nun grupo que se chama Eclipse, tocaba os teclados ali, e eu, tío, tens que vender os teclados e comprar unha batería, non sei que tal. E ese convencino, Abelino, que morreu, foi o noso primer batería, a única ave que toca batería, o Abelino, bueno, pois vendeu o teclado, pero comprou a batería, caixa, bombo e un timbal, pero non lle chegou po chaston. Entonces, pero tiñamos a batería. Entonces, chama Tucho outra vez. Sentido de salco, sí. E Tucho ven, ensaiamos na miña casa, no jaliñeiro, que empezamos e Tucho ven, e cando veno, empezou, pero sin chasto nada, e se vai outra vez. Eu, mierda, espera o chasto. Tucho tamén, tío. Pero eu, como andaba ao mar, pois, empecé a quentar, o sea, comprei o chasto, e se Tucho ven e tal, comprei un pedal guagua e tal, e pois Tucho, bueno, pois hai un cantante aí e tal, e chamou a Javi Maneiro, que estaba en FP de automoción, e bueno, pois aí empezou todo. Depois apareceu Fran, que o vin, bueno, Fran di que foi Abelino que nos chamou, eu sei que a súa versión está guai, e Abelino sí, seguramente pudo pero eu falei del, porque eu vin a Fran facendo unha versión de Nirvana nun colexo aí en Moiro, e tal, bueno, a historia é que aí formouse o grupo,
e bueno, pois así foi o germe e aí o resto é historia. O resto é historia. Sí. Pero sí, a figura de Fran é importante porque nos chegamos ao estudio Aria Master gracias a que o Boiro fora un programa de televisión e claro, Fran, bueno, pues conseguiu ese rollo a través do pai de participar nese programa, entón tuvemos que gravar unha maqueta dos temas e aí, cando chegamos ao estudio Aria Master, pois o tipo do estudio escoitou a puta cabuxa e dixo, no, hai que facer temas deste estilo e bueno, aí tiramos millos. Tío, pois Tomás, sos un referente na música galega. Cantar en galego, chaval, ando chegaches, tío, pa mí é... No, eso foi unha sorte, eso foi, vamos... O Xabarín Club, O Xabarín Club marcou a diferencia tamén, porque te imagínate o importante que os medios aposten por ti, non? Eu a veces digo, joder, vamos a pagar a un artista tanta pasta. Ahora a xente quere o éxito, xa, non genera, non? Ahora me dixeron que ti non estás aí como vinculado á televisión porque tes moito éxito nas redes sociais, non? Estamos aí... Claro, bueno, entonces o mismo pasa cos artistas, traes a María del Monte porque xa ten estas, pero por que non fixemos como fixo o Xabarín Club, que generar o noso propio éxito, os nosos propios artistas? Unha televisión como a galega, pois a súa función é un pouco ser a ventana da arte galega ao mundo, entón, eso sería... E así exclusivo, nos pasamos a ser un grupo de tocar así nos pubs, a gracias ao Xabarín Club, co éxito de Churras e tal, a tocar bima en todos os lados. Entonces, claro, depois hai un traballo, unha definición aí, unha constancia, pero fíjate o punto de inflexión que foi o Xabarín Club para nós, non? Eu non cousiña... Ti trouxeche un aeropuerto? Sí, o aeropuerto, porque vamos buscar a Ana. Pois mira, si tal vou na chamar, que sala só... pois pégalle un toque. E que guai. Ostras, sí, mira, sí, é moi interesante. Aquí eu son creador de contido aquí en Galicia. Ajá. Fago humor. Ok. Sí, humor. Okay. Para mí es un proceso de conexión con la muerte. Porque aquí en la tierra, como que llevaremos o evitamos la muerte. Problemas de un autónomo tamén, non? Sí. Va por su cuenta. La cabeza va por su cuenta. Totalmente. La cabeza.